Por ejemplo, decirvos que a 80 kilómetros por hora é imposible que un peatón se salve nun atropello. Mentras que unha velocidade de 30 kilómetros por hora o riesgo de mortalidade nun peatón é do 10%. Levar a velocidade adecuada podría evitar un tercio dos mortos que hai en accidentes de tráfico.